Punto noveno. Moción de Betanzos Novo sobre os orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2019. Voceiro de Betanzos Novo ten a palabra. Grazas, alcaldesa. A Xunta de Galicia vende enviar ao Parlamento Galego o proxecto de orzamentos xerais da Comunidade Autónoma para o próximo ano 2019. A Xunta, a Comunidade Autónoma Galega, ten unha débeda histórica coa nosa cidade que non recibiu os investimentos que eran necesarios para atender todos os problemas que son de responsabilidade de competencia da Comunidade Autónoma, o ensino. Acabamos de aprobar unha moción neste sentido, a sanidade, as infraestructuras, o patrimonio cultural, etc. Nin siquiera ten cumprido os compromisos que asumiron públicamente coa nosa cidade. Entre esas responsabilidades, entre esos compromisos incumpridos, vou a citar algúns, só algúns. Primeiro, o tema do sistema de abastecemento de auga potable, que todos coñecemos o mal estado en que se encontra, moitas veces, a auga ben turbia. É verdade que, de momento, sigue sendo potable, pero, bueno, tempo ao tempo, se non se adotan as medidas necesarias, xa veremos ata onde chega, e que a situación ao borde do colapso desa estación de tratamento de auga potable é coñecida polo Goberno municipal e por todos os grupos desta corporación. E máis, oficialmente, o Plan de Augas de Galicia, aprobado polo Consello da Xunta no ano 2010, xa sinalaba que as graves deficiencias do sistema de abastecemento de auga potable en Betanzos, o mal estado do sistema de bombeo, a insuficiente capacidade da estación de tratamento de auga potable e dos depósitos reguladores e outras graves deficiencias. E preveía un investimento de 1.600.000 euros, hai 8 anos. Seguramente que hoxe eses 1.600.000 euros non cheguen a nada. Ademais, Augas de Galicia, a Xunta de Galicia, asinou un convenio de colaboración no ano 2016, hai xa 2 anos, con este Concello, no que se prevía xa un investimento de 1 millón de euros. Moi insuficiente, pero se preveía un investimento. A verdade, a realidade, é que ata o día de hoxe o investimento foi de 0 euros. E no proxecto de orzamentos para o vindeiro ano, a Xunta prevé un investimento de 255.000 euros, moi lonxe dos que estaban previstos no convenio, 1 millón, e moito máis lonxe do que estaba previsto no Plan de Auga de Galicia, 1.600.000, e moito máis lonxe do que a realidade o precisa. Con esta cantidade, evidentemente, non vamos a resolver o problema. Outro problema é o mal estado da calidade da auga da ría de Betanzos e do tramo baixo do río Mandeo, que está incluído na rede europea Natura 2000, e que o Plan Hidrolóxico da Demarcación Hidrográfica Galicia Costa, aprobado no 2016, xa anuncia tamén ese mal estado da calidade das augas e que hai que actuar aí. Nos informes de Augas de Galicia hai informes sobre o estado da estación depuradora de augas residuais, nos que se sinalan deficiencias e que é necesario acometer obras para resolver as deficiencias existentes. Estánse, ademais, a incumprir as directivas da Unión Europea que obrigan a ter realizado o saneamento da ría antes de finalizar o 2016. A partir da que agora se prevé de 75.000 euros non vai a permitir afrontar nin de lonxe este problema con un mínimo de rigor e seriedade. O Porto de Betanzos tamén se encontra en estado de certo abandono. Non se levan as obras que son necesarias de mantemento das instalacións. Aquí temos presentado xa unha moción o ano pasado sobre este tema. Nin se procede á retirada das embarcacións abandonadas e afundidas, incumprindo o disposto na recente lei aprobada de Portos de Galiza. Outro tema recurrente é o centro de día para as persoas maiores, e outro dos compromisos da Xunta de Galicia incumpridos desde hai máis dunha década. O edificio do antigo ambulatorio tamén o reiteramos en varias mocións de varios grupos municipais, de Betanzos Novo tamén, é un sitio que nos consideramos un emprazamento idóneo para implantar ese centro de día, que a Xunta de Galicia
debería reclamar. Pero podería estudiarse, evidentemente, se a Xunta considera que ese non é un emprazamento idóneo, podería estudiarse calquera outro emprazamento dentro da cidade que nos propuxera a Xunta. A verdade é que non nos lo propón. Outro tema importante, a declaración de ben de interese cultural do Parque Histórico do Pasatempo, iniciado no 1981, paralizado durante máis de 3 décadas, e que é necesario abordar, afrontar as obras de rehabilitación e restauración deste ben do patrimonio cultural, non só de Betanceiro, senón de toda Galiza. Os centros de ensino público de titularidade autonómica, o IES, aprobamos dunha moción sobre o CEI Valles Villamarín, temos aprobados outras mocións aquí neste pleno relativos ao IES Francisco Aguiar. En realidade, todos os centros de educación precisan de obras de mellora das súas instalacións, como se denuncia periódicamente pola comunidade escolar. Por todo isto, propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar aos grupos parlamentarios que na tramitación do proxecto de lei de orzamentos da Comunidade Autónoma para o ano 2019 se incorporen as partidas de gasto necesarias para executar as seguintes actuacións no termo municipal de Betanzos. Resolver as graves deficiencias do Servicio Público de Abastecemento de Auga Potable en Betanzos, en particular reformar e ampliar a estación de tratamento de auga potable, renovar o sistema de bombeo e construir un novo depósito de auga con capacidade mínima para 2.000 metros cúbicos. Reformar a estación depuradora de aguas residuais e acometer as obras necesarias para eliminar os vertidos incontrolados aos ríos Mendo e Mandeo. Levar a cabo as obras de conservación e mantemento das instalacións do porto e a retirada das embarcacións abandonadas e afundidas. Construir un centro de día para as persoas maiores, preferentemente a poder ser no edificio do antigo ambulatorio. Restaurar o Parque Histórico do Pasatempo e reformar os centros de ensino público de titularidade autonómica de xeito que cumpran as condicións mínimas exigibles de seguridade, de salubridade, de funcionalidade e de ornato. En segundo lugar, trasladar este acordo a cada un dos grupos parlamentarios constituídos no Parlamento de Galicia. Mais nada. Voceiro de Betanzos en Común. Non me vou extender, porque estes son temas que todos tratamos xa no seu momento e creo que o punto de vista de Betanzos en Común xa se expresou nas diferentes veces que se veu a pleno e mesmo que trouxemos nós algunha das cousas que aí se expoñen e o noso voto favorable, nada máis. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, en boa parte coincide coa valoración pública das contas do goberno galego que fixemos no Benega pois hai unhas semanas. Non coincide noutra parte que nos viamos e que aquí, bueno, está centrado en obras. Nos viamos bastante máis alá do formigón, como se di coloquialmente, pero, bueno, en todo caso, son cousas nas que estamos máis ou menos de acordo, nas que temos traballado un lote de tempo e que, obviamente, levaremos máis unha vez ao Parlamento galego en forma de emendas as contas da Xunta, porque, obviamente, son algunhas das carencias que o goberno galego ten na conta do debe, coa nosa cidade falta moitos outros, venme a cabeza os problemas de falta de persoal dos colexios dos centros de saúde, pero, bueno, son algunhas, obviamente, e nós xa temos trasladado ás nosas compañeras estas cuestións que aparecen aquí e outras moitas que aquí non aparecen. Supomos que os propoñentes facerán o propio co seu propio grupo, mas, en todo caso, bueno, por votar aquí favorablemente, que non sexa, non? E máis nada. Voceiro popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bien, evidentemente no compartimos todas las propuestas que hace Betanzos Novo, entendemos que algunas de ellas y que sí que son prioritarias, pues ya hay destinado partidas para ello. Con el tema de lo de abastecimiento de agua, si no recuerdo mal, creo que había un plan firmado con la anterior consellera de Amato que era un plan de anualidades, no sé si era 3 o 4 años, por el cual se asignaba una cantidad anual, corresponde este año 255.000, creo, era un convenio de 1 millón de euros el que se había firmado en plan de anualidades. Creo que se compró esa parte, está ahí, está firmado para destinar esa parte económica. Con el tema del pasatiempo, yo creo que está claro los pasos que indicó la Xunta. De hecho, además, recientemente
se acaba de trasladar una petición al Ministerio de Cultura, que ya lo saben también, en la que se solicitan 100 millones de euros para los 41 BICs que están en el Camino de Santiago, en el cual está incluido el pasatiempo, y en otras actuaciones que aquí se comentan, pues también hay partida. No voy a entrar en el fondo de la cuestión de las competencias del mantenimiento del puerto, es un debate que aquí hemos tenido en muchísimas ocasiones, a quien le correspondía la competencia del puerto a cambio de una serie de obras que se habían hecho ahí. Entonces, nuestro sentido de voto en esta ocasión, evidentemente, no va a entorpecer que salga adelante, pero va a ser la abstención. Voceiro socialista ten a palabra. Sempre que se trae a debate esta sesión plenaria emendas sobre orzamentos de outras administracións, este grupo sempre opina o mesmo, sempre mantivo a mesma postura de que estes debates se deben de tratar nas devanditas administracións, e así o Grupo Socialista, unha vez coñecidos os orzamentos da Xunta de Galicia e logo de ter os datos territorializados da nosa provincia, pois elaboramos unha serie de emendas, de demandas que lle trasladamos ao Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia para que traten no procedimento de aprobación dos orzamentos da Xunta de Galicia. Pero ben, unha vez aberto aquí o debate, no que se fala de obras prioritarias para as nosas veciñas e para os nosos veciños, e se tratan de demandas que todos, de alguna maneira ou de outra, vimos repetindo, tanto nos medios de comunicación recentemente, recordar a intervención do voceiro do Bloque Nacionalista Galego ou as informacións do Grupo Socialista en prensa nas que valorábamos esos orzamentos, pois vou a manifestar o voto favorable do Partido Socialista ao que aquí se presenta, e tamén facer mención a esas emendas, a esas demandas que trasladamos ao noso grupo parlamentario para que traten na aprobación parlamentaria dos orzamentos autonómicos. O que lle trasladamos, entendendo que é necesario para a nosa veciñanza, son dúas actuacións de mellora na seguridade viaria, tanto na estrada 542 de Betanzos a Mesón do Vento, reformando a ponte sobre o trazado do ferrocarril Coruña-Palencia, é unha bella demanda da veciñanza do núcleo de Infesta. A mellora da seguridade viaria na C161, a estrada das Angustias a Bergondo, no lugar de Castro Pontellas, que a adecuación das vías existentes e a construción do tramo que carece delas, tamén unha demanda da veciñanza desa zona. Solicitamos que se cumpra o asinado nese convenio con Augas de Galicia, que manifestaba o voceiro do Grupo Popular. Efectivamente, no mes de xullo do ano 2016 asinouse o devandito convenio, que era un convenio plurianual que se iniciaba no ano 2016 e finalizaba no ano 2019, destinando para a anualidade de 2016 50.000 euros, destinando para o ano 2017 300.000 euros, destinando no ano 2018 outros 300.000 euros e destinando no ano 2019 350.000 euros. A día de hoxe estamos no ano 2019, o investimento foi cero, e o que recollen os orzamentos da Xunta de Galicia para a anualidade 2019 son 255.000 euros, cando deberían de recoller 1.000.000 de euros, posto que as tres anualidades anteriores non se executaron. E é máis, destinan 255.000 euros para a anualidade 2019, pero nos investimentos plurianuais que veñen 2020 e 2021 a previsión é 0 euros. Polo tanto, vamos a emendar a que se recolla o pactado e o firmado en xullo do 2016, e esperamos que esa demanda de que nomeen os representantes para a Comisión de Seguimento do devandito convenio que se lle fixo a Xunta de Galicia, que nos contesten xa para poder convocar esa mesa e analizar o estado no que se encontra a mellora do sistema de abastecemento de auga de Betanzos. Tamén llevamos a demandar que esa partida de 75.000 euros para o sistema de depuración en Betanzos se faga de maneira
contundente, como se acaba de facer no Concello de Rianxo, no que a Xunta para un concello de 11.300 habitantes, moi parecido ao noso, na capacidade de depuración da súa edar, destina 2,5 millóns de euros, pois que destine o que ten o necesario para Betanzos en vez desos 75.000 euros que destina, cando ten os fondos, porque son fondos europeos, estamos dentro dunha zona prioritaria e que se destina a Betanzos o necesario. Despois, unha moción que ven a colación é algo parecido que presenta o Bloque Nacionalista Galego sobre a tarifa eléctrica galega, na que a cidadanía galega ten que pagar un canon no recibo da luz por ser excedente produtora e grava ao cidadán galego para que un cidadán, por exemplo, de Castela-León que non ten esos cánones e saia a factura moito máis barata, pois aquí pasa o mesmo. Os veciños de Betanzos pagan o consumo de auga, pagan o abastecemento mediante as tarifas establecidas e a maiores contribuyen co canon de saneamento da Xunta de Galicia. Hai que recordar que os veciños e as veciñas de Betanzos no período 2012-2017 lle levan ingresado á Xunta de Galicia a cuantía de 1.200.000 euros como canon de saneamento que, se a lógica fose así, debería de revertir nos orzamentos da Xunta en infraestructuras. Sí, vou rematando. Ou, xa para rematar, tamén se contemplan diversas melloras no IES Francisco Aguiar, que así nos demandou a dirección e o Consello Escolar do Centro, e o que debatimos con anterioridade sobre a adecuación do segundo bloque do Ceibales Villamarín ou a construción dun centro de día, preferentemente no edificio do antigo ambulatorio, pero se a Xunta de Galicia entende que ten que ser noutro espacio que o que nos importa é que se faga xa dunha vez. Voceiro de Betanzos Novo. Supoño que, evidentemente, que cada un dos grupos municipais, pois, evidentemente, poderá enviar ao grupo parlamentario que considere máis afín ou non afín, pois, todas as emendas que queran. Si aquí se presenta por Betanzos Novo esta proposta é porque sexa unha emenda institucional, unha emenda que propoña a corporación municipal que é independente da que cada grupo poda facer por outras vías. Especialmente interesantes serán as emendas que o grupo municipal do Partido Popular presente traslade ao seu grupo parlamentario porque conta con a maioría absoluta suficiente para que se lle teñan éxito esas emendas. Os demais quedamos a expensas do que decida o grupo parlamentario popular que é quen vai finalmente a aceptar ou rexeitar as emendas que presenten todos os demais grupos e as de esta corporación municipal. Teñamos en conta que acabamos de aprobar neste mesmo pleno unha moción que asinamos conxuntamente todos os grupos para emendar os orzamentos da Xunta. O sea que supoño que non pode extrañar que agora propoñamos a corporación que se aprobe outra emenda un pouco máis ambiciosa sen prexuicio da moción da comunidade escolar, que tamén está incluída nesta proposta. Son, ademais, estas propostas que facemos, son propostas que non só son gastos, partidas necesarias, son moitas máis as que nós consideramos necesarias, compartimos todas as que acaba de sinalar o Grupo Socialista, son moitísimas máis, pero estos entendemos que son compromisos xa asumidos e incumpridos. Hai outras demandas que nós fixemos, pero que a Xunta nunca achegou a comprometerse a nada. Pero nestas hai compromisos, algúns compromisos incluso en documentos oficiais, como decían o plan de auga do ano 2010 ou no convenio asinado co Concello, etc. Por certo, os dous exemplos que puxo o portavoz do Grupo Popular, pois veñen nada máis que ao pelo a isto que acabo de decir, porque o convenio auga que preveía un investimento de 1 millón de euros, o convenio asinado co Concello de Betanzos, que preveía un investimento de 1 millón de euros ata o 2019, resulta que
o que propón é investir moitísimo menos, 255.000 euros nese período, que termina no 2019 o convenio. E vai a investir só 255.000, unha cuarta parte do que estaba previsto no convenio que xa se vai a incumprir. Simplemente vai a incumprir o convenio asignado con esta corporación. E outro aspecto que poñía de exemplo era o do Porto, que parece ser que está en cuestión se a responsabilidade é desta corporación ou é de Portos de Galicia. Xa, sin entrar nesa cuestión, na miña opinión, a responsabilidade é de Portos de Galicia, en todo caso, pero sin entrar nese debate. Obviamente, as embarcacións afundidas e abandonadas non son competencia do Concello de Betanzos. O Concello de Betanzos aí non pode facer absolutamente nada. Eso é unha competencia exclusiva e non está en ningún convenio que eu seipa, nin podería, ainda que estuvera en algún convenio, non podería facelo o Concello de Betanzos. Eso só o pode facer o titular da Porto, Portos de Galicia. Bueno, máis nada. Voceiro de Betanzos en Común, voceiro nacionalista. Señora alcaldesa, eu ou cambiou o regulamento do Parlamento estes días ou creo que os únicos que poden mandar as contas son os grupos parlamentarios. Aquí podemos aprobar unha moción, unha declaración institucional ou un posicionamento político sobre por onde deberían ir os tiros ou por onde, que contidos deberían ter ou non ter, ou cales preferiríamos que tiveran os orzamentos da Xunta, pero emendalos desde o Concello non podemos, non nos fagamos tampouco trampas. Outra cousa que eu estea de acordo en que efectivamente estas cuestións que aparecen aquí deberían aparecer e outras moitas que nós como organización tamén votamos en falta. Dito isto, despois a intervención do PP é previsible, hai que defender esas contas, non digo nada, non é fácil, e hai que defender os incumprimentos reiterados e sistemáticos con esta cidade, pero en ese aspecto, nada novo, non? Máis nada, moitas gracias. Voceiro popular. E listo. Simplemente para aclarar un inciso sobre o Porto, sobre os mantementos. Efectivamente, o Concello é o encargado de realizar os mantementos diarios logo de unha firma dun convenio. Xa se aclarou a controversia daquel convenio, pero si é certo que temos que facer os mantementos diarios e así se fan, mantementos de limpeza, de xardinería, de iluminación, mantementos de barandas, incluso en algún momento colaborou Portos de Galicia co Concello nese mantemento das barandas, tamén instalou unhas bandas reductoras de velocidade, posto que eso non era un mantemento, que era unha nova instalación, o acometeu Portos de forma directa, e entendo que o que está a pedir aquí Betanzos Novo non se trata do mantemento diario, sino que se trata de outros asuntos e de demandas, como por exemplo da Asociación de Amigos dos Ríos de Betanzos para esa campa de varada e para que se retiren esas embarcacións que se o Concello se lle ocurrira en algún momento retirar algunha iba a ter un grave problema porque nin ten competencias nin é quen de atentar contra a propiedade das persoas. Ben, que, señor secretario, que se someta a votación. Sométese a votación o punto 9º, moción de Betanzos Novo sobre os orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2019. Votos a favor? En contra? Abstencións? Ben, queda aprobada a moción cos votos a favor de Betanzos Novo, do Bloque Nacionalista Galego, Betanzos en Común e o Grupo Socialista e a abstención do Grupo Popular. Punto seguinte.